Grazas, señor presidente. Señor conselleiro, insisto, eu creo que vostede descoñece o que é un flotel. Insisto, como acaba de chegar o exalcalde da cidade de Ferrol, yo podo explicar. Nos somos competidores absolutos en I+D+I. É dicir, que temos ali unha universidade especializada en estas cuestións e temos profesionais de primeira magnitude xusto nesto e facemos algo maravilloso que é isto que se di de valor engadido. Esta proposta súa de flotéis que compartimos con Cádiz e co sur do Estado español é xustamente chapa e pintura. Pero a cuestión, señor conselleiro, é que vostedes, co señor Feijó á cabeza hoxe ausente, prometeron 14 remolcadores, 2 quimiqueros, dique flotante, dique seco e algo máis. E o certo é que non temos nada, señor conselleiro. Vostede e o señor Tellado nos falaban de que, pois, outros gobernos deixaron todo baleiro. Eu o que sei é que os orzamentos do Estado de agora mesmo, recentemente aprobados, e o seu, señor conselleiro, consignan 0 euros para algo tan elemental como é o sector naval, se para vostede é un sector estratégico, que cando está dicindo que se vai adicar a facer jackets é que non é estratégico e están ao servicio dunha grande empresa como Iberdrola, que non tiña, e eu fun a esa xornada de formación, como saben, a que non estaba o señor Tellado, na que precisaba xustamente dunhas instalacións como é o asteleiro de Fene. Segunda cuestión, señor conselleiro, traballos directos nas auxiliares hai 80. 80. E en Navantia Fene, señor conselleiro, dunha plantilla de 300, hai 260 persoas que teñen unha media de idade de 60 anos. O que queremos é plan industrial, que reciban os traballadores da comarca de Ferrolterra, e xustamente que fagamos barcos, se para vostede é un sector estratégico. E xa que antes frivolizou coa defensa deste Estado, eu creo que é bastante seria. E se pode tamén, fálenos de Andalucía, para decirnos por qué os... Gracias, señora Díaz. Terminou o seu turno.